Bos días a todos. Hoxe, dende o meu recuncho de Trevinca, quero convidarvos a ler a primeira parte dun relato que o magnífico escritor César Luis Santamarina, co seu habitual sentido do humor, nos regala no número 11 da nosa revista Nós, a xente do redor. E do que hoxe vou vos ler un pequeno adianto. Titúlase O Sarxento Pombo. O estridente ring do teléfono negro da mesiña fixo que o sarxento espertase sobresaltado. «Diga», contestou tentando disimular a voz adormentada. «Sarxento, escoitou a melodía cantareira do Cabo Lancho? É perentorio que acuda con urxencia ao cuarteliño. Temos 3 problemas». «Déixese de palabrejas, Lancho. Que carallo pasa pa chamar a tal hora da madrugada?» «Meu sarxento, non podo falar, é mellor que veña ao lume de carozo». «Cona, Lancho, como non sexa algo perentorio», recalcou con sorna. «Véxolle patrullando en Guinea Ecuatorial», dixo colgando enerxicamente a vez que poñía os pés na alfombra, evitando ao pastor alemán que dormiñaba nela e que non fixo ademán algún por evitalo. Gracias, César Luis.